Pois todo a punto para que hoxe a nosa concursante Concha leve ese bote por segundo día consecutivo. Aí está, a ver se a quen de levalo. E se queredes ter opcións de levar o bote como a Concha, xa sabedes, o teléfono case de memoria, xa me quedou a min, 618-388-087. Chamade, que temos unha xente de casting fantástica, e a ver se tedes sorte de poder coñecernos aquí en directo e pelexar por ese bote, de gañar cartiños e, sobre todo, o gordo, Concha. Oxalá. Hoxe vimos ao grande, non? A ver, se teño máis sorte que onte, a ver. Seguro que sí. Concha ben polo bote que hoxe está en 12.400 euros. Aí o vemos. Fermosa cifra que pode marchar para Entrimo. Fermosa cifra que pode marchar para Entrimo se Concha quen de dar 5 respostas correctas sobre os 5 temas que hoxe temos. Vimos coñecelos. Hoxe xogamos con xoguetes, hebreos, cine, ríos e antigüidade. Pois veña, moita sorte, Concha. E tempo, xoguetes, figuras con aspecto de querubín que dende 2021 poden adherirse en dispositivos electrónicos. Paso. Non é correcto. Hebreos, saída do pobo hebreo de Exipto na procura da terra prometida, narrada no segundo libro da Biblia. Paso. Non é correcto. Cine, cal foi o primeiro festival de cine fantástico do mundo que se celebra en Cataluña? Paso. Non é correcto. Ríos, como se chama o barqueiro que transportaba almas polo río Estixia. Paso. Paramos o tempo. Vou mellor darlle a Concha unha oportunidade para repensar as preguntas que xa che fixen, porque a segunda volta xa ven aí, e temos 32 segundos na máis. Buscamos en cine, por exemplo, Festival de Cine Fantástico que se celebra en Cataluña, o primeiro do mundo, ademais. Pensa en festivais de cine fantástico que se pode celebrar, pois, eso, en Cataluña. Na categoría hebreos, como se chama esa saída do pobo hebreo de Exipto na procura da terra prometida, que está contado tamén na Biblia, nese segundo libro. E en xoguetes, buscamos aí unha figura con aspecto de querubín, con Sei calé, pero o nome... saber ese barqueiro que transportaba as almas polo río Estixa. 32 segundos por diante, ten Concha de Entrimo. Preparada? Tempo, non é correcto. A antigüidade, moeda usada na Grecia e Roma clásica, na actualidade, capacidade intelectual e creativa. Paso. Non é correcto. Xoguetes, figura con aspecto de querubín que en 2021 pode adherirse en dispositivos electrónicos. Labubu. Non é correcto. Hebreos, saída do pobo hebreo de Exipto na procura da terra prometida, narrada no segundo libro da Biblia. Cuidado, Xito. Non é correcto. Cine, cal foi o primeiro festival de cine fantástico? Festival de Siches. É correcto. Ríos, como se chama o barqueiro que transportaba as almas polo río Estixia? Barqueiro. Non é correcto. É tempo. Ata aquí, ata aquí, ata aquí. Magua. Aplauso para Concha aí por ese esforzo e algún premio tivo, pero faltarnos algún que outro. Ese barqueiro chamábase Caronte e é o que levaba as almas aí dunha beira a outra do río Estixia. Talento é esa capacidade intelectual e creativa actual, pero que na antigua Roma usábase como moeda, tanto en Grecia como en Roma. O xoguete que che faltaba era o Sony Angel. Ese que puxo Rosalía aí de moda, que levan aí a moitas influencers, tal, unha maquiña así pequeno. Sei calé, pero o nome non o sabía, verdad? Que se pega, pois sí, era Sony Angel e Éxodo, esa saída do pobo hebreo de Exipto. Esas eran as que nos faltaron. Iso sí, conseguiu un acerto que ten premio 100 euros que van para Entrimo con Concha. Así que, cartiños, sí, pero ollo que o bote segue medrando. Xa está en 12.700 euros. E mañá aquí esperamos por todos vos. Vémonos. Ata a festa!